La trama agraria desató una tormenta en el Parlamento. No que o mayor ataque democrático da historia de Galicia. Vostedes movilizaron a Consellería de Presidencia, de Traballo, de Facenda, invadiron as sedes de un sindicato. Me gustaría que diga a Cámara si está de acordo en aceptar a súa proposta inicial de investigar todo o que cheire a fraude en recursos públicos ou non. Aínda non o dixo. Propoñen unha comisión de investigación canjeable por silencio. Silencio, que por é favor. O que lle molesta? Que aceptemos ou que a rexeitemos? La discusión derivó en el consellero de Infraestructuras, Agustín Hernández, al que los socialistas denunciaron por certificar una obra sin terminar. El Tribunal Superior de Justicia desestimó el proceso. Insurias e calumnias, nada máis e nada menos, unha das súas chamando a este consellero honrado falsificador. Señor Vázquez, espero e desecho que pida vostede esas disculpas. Lle dou unha oportunidade parlamentaria. Diga en esta Cámara si certificou obras antes de estar feita ou despois de estar feita. É moi fácil. É moi fácil. El PSDG rechaza la invitación de los populares para que se investigue la trama agraria en el Parlamento. El PP, por su parte, tampoco ha mostrado intención de aprobar la comisión en solitario.